quentes, e así o fixen e así o seguirei facendo. Evidentemente non son os resultados que nos esperábamos, pois sabemos e somos conscientes que esta cidade necesita unha maioría e que o positivo para esta cidade sería ter unha maioría para poder xestionala sin mans atadas e que se pudera desenvolver un proxecto de cidade sin estar continuamente sometidos a chantaxes. O noso esforzo, desde logo, foi ímprobo e estamos a asistir, desde logo, a unha situación, como antes comentaba, na que a gobernabilidade do Concello todo parece ser que resulta difícil novamente. Mais adiante que, desde logo, nós non vamos a ser un obstáculo, así yo comenté a mañán o portavoz do Partido Socialista, para conseguir que esta cidade avance. Pois creo que é os ourensáns, en este caso non os partidos políticos, os que nos temos que poñer ao fronte para poder sacar adiante esta cidade e os proxectos que temos pendientes, que son, desde logo, moitos. Nos pedíamos unha maioría clara para poder gobernar, que esta cidade avanzase, rematar, por suposto, os proxectos que comenzamos, que son moitos, como antes lle comentaba. Mas, lamentablemente, como antes decía, non foi así, e creo que o resultado, desde logo, haberá que analizalo e valoralo para conseguir a mellor solución de gobernabilidade para Ourense.